depois Costa Galega, depois o Partido Feminista, o Partido Pataqueiro e a República de Cabana. Esperamos 3 segundos que nos baixen os cartéis. Esperade os cartéis e dádenos a vosa presentación. Son Noé Souto e voume presentar a ser presidente do Colexio CPI Revoltas polo partido ABN3. Se sai o gañador vou poñer unha rede wifi aberta para todos os usuarios do colexio. O recreo vai ser máis longo. Agora mesmo temos 2 recreos de 20 minutos cada un. Eu propoño de seguir con 2 recreos de media hora cada un. Quero poñer un recódromo a unha pista de skate para facer máis deporte. Será obrigatorio ir de excursión unha vez por mes para desconectar dos estudios. De materia obrigatoria quero poñer natación e informática, que son moi importantes. Se vos parecen boas propostas, votade a ABN3. Espero que vos gusten as miñas propostas. E conto co vosso voto a ABN3 para mellorar as vosas vidas no colexio. A vida comeza no colexio. Vota ABN3. É un grupo de persoas formada para apoiar aos cidadáns. Nós non consideramos nin de esquerdas nin de dereitas, referida a nosa ideoloxía política, senón que xuntamos as mellores de cada lado para equilibrar a política. Referentes aos tipos de política, non somos de ningún tipo, xa que cada un defende as súas ideas. Todos temos unha forma de pensar distinta, e todo o que pode mellorar a sociedade engadímolo ao noso sistema de goberno. Propostas para o centro. Arranxar os baños sempre cando os alumnos se comprometan a cuidalos. Propoñer as actividades para o tempo de escollida polos alumnos mediante votación. Algunhas propostas para o contorno son facer prácticas de traballo no contorno para que a xente nova poida experimentar diferentes postos de traballo, poñer máis contenedores para axudar ao medio ambiente con debuxos en relieve do material a depositar para así axudar a comprensión do material, crear unha aula dedicada a nenos con discapacidades na que poidan ter o seu centro de atención e ensino con mestres especializados. Despois, outras propostas propias que pensamos é un aluguer de motos acuáticas e outros deportes relacionados coa auga para así fomentar o turismo na zona e revalorizar. Partido de Defensa Feminista, e o que queremos conseguir a través do noso partido é a igualdade
entre os homes e as mulleres. Algunhas das nosas propostas son instalación, mellorar as rampas e as calefaccións de algunhas clases, arreglar os baños con novas portas e xabón de mano, convivencia, charlas sobre os maltratos escolares e o aislamento, educación, cultura e deporte. A maior parte das persoas que practican deporte son os rapaces, polo que deberíamos apoiar e animar as rapazas para conseguir que se apunten. Igualdade e integración social. Para chegar á igualdade hai que pasar por unha discriminación positiva. Isto quere dicir que hai que ter un reparto equitativo entre o home e a muller. O colexio é un reflexo desta sociedade. Necesita representantes do colectivo feminino para que as nosas peticións se materialicen. Do Partido Popular o candidato estamos sempre xogando ao fútbol, por que non organizamos facer unha liga? Tamén se podería facer unha liga de baloncesto. Non botades en falta un sitio onde poder tomar algo se olvidades a merenda. Desde o Partido Pataqueiro intentaremos organizar unha cafetería. Nós desexaremos decidir as vosas suxerencias poñendo un buzón onde poderedes escribir propostas que se levarán a cabo. O noso símbolo é o produto máis importante da terra de Bergantiños e como festexo desexamos patacas fritas a todos. Vota a tua terra, vota Partido Pataqueiro. O noso colexio un lugar máis divertido, con máis actividades, como actividades culturais, deportivas, ou ter unha semana cultural que vive unha semana, melloras nas instalacións para facer o colexio mellor. Vota a RDC. O noso partido, representado polos alumnos de cuarto, levamos neste centro desde moi pequenos. Esta experiencia fará que todo sea máis doado para falar co equipo directivo, os profesores, tamén para nas propostas ter unha madurez que non teníamos outros. Defendemos unha opción republicana, democrática de Cabana do noso povo. O futuro está nas vosas mans. Vota RDC. Vota Tania Castillo. Partidos políticos que se presentan a este curso, escollede ben, escollede o mellor ou a mellor, e en breve comezarán a facer as súas propostas, habrá diferentes mítines, entón asistide para